neniñas e neniños das Neves, estades aí. Sabedes quen son, verdade? O señora Apalpador, o persoaxe máxico do Nadal galego, que baixaba das montañas dos Ancares, do Courel, mesmo das montañas de Ourense, alo chamábano, en Ourense chamábano Pandigueiro, e nos Ancares Apalpa Barrigas. Traía castañas asadas a nenos e nenos, as nenas e nenos que tiñan fame. Na Galiza había moita fame, amiguiñas e amiguiños. Mas hoxe quero agasallarvos polo Nadal. Ou quero pedirvos un favor mellor, eh? Escoitádeme, neniños das unitarias, neniños da escola, por favor, este ano agasallade verbas vivas da nosa lingua e defendede Teixo, Aciñeira, Salgueiro, Bidueira, Regato, Fonte, Ponte, hai quen Liñares, a Ponte, a Fonte. Pero que facemos para defender as letras? As verbas. Coidar a terra e a natureza. Aprender, coñecer. Bueno, tamén quero vos pedir outro favor. Se queredes ter moita saúde, comede moi san. Fixádevos, cada un que poña a man na súa barriga. E decide conmigo. A palpa barriga son, a palpa barriga camiña man, e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, ameixa, cereixa, cenoura, leituga, mazá, laranxa, moito caldiño, moito potaxe, leitiña dos gandeiras, das gandeiras e dos gandeiros galegos. Moita agua, hai que beber moita agua, eh? Tamén. Bueno, pois agora que? O conto tamén alimenta. Así que queredes un contiño? Escoitademe que é un conto de árbores e de auga. Despois teño ainda unha sorpresa máis. Escoitade, en principio éramos nós. As árbores, os regatos, as fontes. E despois chegastes vos, ou chegaron eles, os humanos, porque vos ainda non nacerades, eh? No principio convivimos. Nós éramos sombra, vida, e vosos humanos eran poesía. Por exemplo, como Rosalía, que rima con poesía. Humanos e árbores abrazámonos. Eu son moito de abrazar as árbores, eh? Pero os humanos esqueceron. Algúns humanos se queimáronos, taláronos, ensuciáronos, contamináronos. As árbores choramos, fomos fonte e chuvia. E un día escoitónos unha neniña das Neves e quedou dormidinha debaixo dun salgueiro a corón dun regatiño en Liñares. E cando espertou as árbores e auga entraran dentro dela, decidiu plantarse. E xa non era nena, era árbore. E cando neniños, os neniños aquí das Neves, pasaron por Liñares, viron aquela nena plantada, e sabes que decidiron todos? Plantarse. E xa eran todos árbores. E cando a xente maior pasou, dito, ah, están os nenos plantados. Sabedes que decidiu? Decidiu todos os humanos plantarse. E eu é o que vos pido para rematar, eh? Plantádevos en contra das guerras, en contra das violencias de xénero, de todas as violencias. Plantádevos en contra dos incendios, da contaminación, do cambio climático e seredes esperanza. Por que que necesitamos todos? Esperanza. Con que regamos esperanza? Con auga. Que mellor lugar que un lavadoiro de Liñares para que vos cantemos unha cantiquiña de agua que teño unha sorpresa. O grande Servando Barreiro está aí lavando a roupa e cantando como desperta, pequena auga que naceu na montaña. Desperta con este canto que che canta o ser humano. Desperta como fai o artai no berce da súa naiana. Desperta como fai o paxaro pra espertar o mariano. Desperta, pequena auga, que unha historia tes pra contar. Desperta porque a terra tes que ensinarnos a amar.